Tiñamos un soño, sabes? Creíamos que podíamos facer algo grande e non hai nada máis poderoso neste mundo que un grupo de persoas convencidas dispostas a lograr algo. A terceira marcha mundial comenzara en Costa Rica o 2 de outubro. Ía percorrer o planeta. Tiñamos unha mensaxe que dar. Máis de 56 conflictos armados activos no mundo. As portadas dos xornais cheas de violencia contra calquera, contra os máis vulnerables. O mundo enteiro arrasado de novo polo medo e o odio. Pero sabíamos que había esperanza. O ser humano estaba nun momento decisivo da historia e queríamos participar nel. Así que eliximos soñar e non fomos os únicos. Pola paz e a non violencia. Viva!